Ola, xente de ciencia! Chegamos xa á desembocadura do río Mero. Atopámonos xunto á ría do Burgo, moi cerquiña da cidade da Coruña. A ría do Burgo pertence ás rías do Golfo Ártabro xunto coa de Ferrol, Ares ou Betanzos, entre outras. Neste lugar, a auga doce que transportou o río mestúrase coa auga salgada do mar Atlántico. En xeral, as rías galegas constitúen un ecosistema mariño cunha gran variedade de seres vivos debido ao afloramento. Este fenómeno prodúcese cando os ventos do norte desprazan as augas superficiais cara a mar adentro e estas son sustituídas por augas máis frías e profundas que emerxen cargadas de nutrientes. Durante os afloramentos aumenta a cantidade de algas microscópicas e este fitoplacto é a base das cadeas tróficas mariñas e moitas especies de fauna mariña ven incrementadas as súas poboacións como efecto deste fenómeno. É por iso que as rías galegas constitúen un lugar idóneo para o cultivo de diversas especies de animais mariños, entre os que destaca o mexilón, a estrela da aquicultura dos nosos mares. O que temos aquí é unha desembocadura en esteiro, no que o cauce se vai ensanchando e integrándose na ría. Fórmase un lugar de augas pouco profundas e tranquilas, fixadovos como a corrente vai a unha velocidade máis baixa que noutras zonas. E por todo isto que nos conta Miguel Anxo, aquí créase un ambiente único e moi rico en nutrientes que converten estes lugares en áreas fértiles nas que existe unha gran biodiversidade. De feito, a ría do Burgo está incluída na Reserva da Biosfera Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo. A flora deste lugar está adaptada ás condicións cambiantes de salinidade e mareas. Asociada a ela, é posible atopar unha gran variedade de peixes, crustáceos, moluscos, aves, anfibios, réptiles e invertebrados. A ría do Burgo en particular é unha zona de interese ornitolóxico, xa que constitúe unha estación de parada e descanso para moitas aves migratorias.